Que historia máis chula lles imos a contar a continuación, porque falar dos latoeiros pois é facelo dun oficio pois en perigo de extinción, en vías de extinción, pois basicamente polo cambio no noso estilo de vida, pois na nosa vida mesma. Pero aínda quedan algúns sobrevivintes deste oficio, como a Fernando, co que ti estiveches, Diego, pois un dos poucos latoeiros que quedan en activo, non? Sí, compañeiros, o oficio do latón ten un dos seus últimos expoñentes en Galicia, aquí en Mes, que é precisamente Fernando, que hoxe está con nós. Que tal? Bos días. Buenos días. Fernando, ti es un dos últimos latoeiros que quedan en Galicia, por non dicir o último, non? Bueno, sí, son un dos últimos latoeiros de Galicia, pero vamos, eu non vivín desto, solamente hai que recuperar o traballo que tiña meu pai, donde me criei no medio das latas. Claro, como chegou este oficio á túa vida? Polo que dis polo teu pai, non? Por unha herdanza familiar. Exactamente, por unha herdanza familiar, pero bueno, eu non vivín desto. Quer decir que isto ahora teño como hobby e vou facer algunhas exposicións así ás feiras medievales. Pero claro, tes moito coñecemento da trata do latón. De feito, aquí tes máis de 200 pezas e, como ben dicías agora, pois mesmo vas ata a expoñer a museos, bueno, a feiras e tamén a museos como o de Pontevedra, non? Sí, se fixen unha exposición, mellor dito, colaborei coas pezas miñas nunha exposición no Museo de Pontevedra. E, bueno, eu vou ás feiras medievales onde fajo as representacións de como se traballaba en aquel entonces, que a maquinaria que era en as mans, nada máis, pouco máis. Como era o oficio do latoeiro, especialmente xa non por ti, que dixeches que isto non foi o teu medio de vida, pero sí polo teu pai, e claro, que importancia tiña na Galicia da época? Na Galicia da época, todo o que se fai agora de plástico facíase en hojalata, había un montón de latoeiros. Claro, cando veo o plástico a partir dos 60 foi cando tuveron que cerrar. E hai unha cousa moi curiosa, que todos os latoneiros terminando sendo os primeiros fontaneros, porque claro, manexaban a soldadura de estaño, daquela que facían esas instalacións en plomo, e por eso pasarnos a ese outro oficio, vamos, de facer de fontanero, en unha palabra. Entón, o problema foi a chegada do plástico, segundo nos comentas, non? Sí. O plástico foi o que invadeu todo, claro. Además, isto ahora, se tens que facelo como se facía antes á man, isto calquera peza valdría un montón de diñeiro e non és capaz de vendela. Porque claro, canto tempo hai en cada unha das pezas que tes aquí empregado? Ui, teño pezas de... A mínima peza levame 2 horas e pico. Así unha peza un poquinho complicada, pois podeme levar 8 horas ou 9 horas tranquilamente. E todas estas pezas que a maior parte delas semellan de exposición, como comentábamos antes, claro, teñen público que as merca a día de hoxe? Sí, bueno, a xente que por añoranza ve, por exemplo, un farol ou ve unha caldereta ou ve un bidón do leite, bueno, pois levan entonces tipo de decoración, usana para tipo de decoración nada máis. Pero xa non para o que é un uso diario, non? Non, para o uso diario xa non. Non se usa xa. Pois moitísimas grazas, Fernando. Compañeiros, esta é a sensación dende un dos últimos talleres que quedan de latoeiros en Galicia, aquí en Meis, na provincia de Pontevedra. Pois unha maravilla, é unha sorte, a verdade, coñecer a Fernando e o seu traballo, porque a súa figura a dos latoeiros, Bernardo, xa se vai esvaecendo cada vez máis, pero que teñen unha pegada inmensa na nosa rúa e na nosa historia en xeral, non? Así é, Rocío, un oficio a piques de desaparecer ligado pois á fabricación, á reparación e tamén o mantemento de obxectos ou mesmo estruturas de latón, de cobre ou de outros metais. A súa orixe gremial está na caldeirería, que se refire ao oficio, ao obradoiro ou tamén ao barrio, onde se facían cacharros. O latón que é? Pois é unha aleación de cobre e zinc que se utilizaba dende a Idade Media, e aquí en Galicia os latoeiros encargábanse de facer pezas de uso cotiá, lembrarano, como candís, xerras, teteiras, pratos, facían braseiros tamén, ou tamén elementos da arquitectura, como tellados de chapa ou cubertas para fachadas. E o seu traballo tamén quedaba reflectido no ámbito relixioso. Por qué? Pois fabricaban
obxectos litúrxicos, como candelabros ou tamén campás. A máis disto, Galicia, que tamén é rica en historia mineira, especialmente en metais como ferro ou ouro, pois iso facilitaba o acceso a materias primas para elaborar pezas metálicas. Pero coa Revolución Industrial chegou o declive dos latoeiros, xa que as fábricas empezaron a facer estas pezas en masa e moito máis baratas. Malia isto, algúns mantiveron viva a tradición con coñecementos e técnicas tradicionais, aínda que xa queden pouquiños. Fernando de Meis, acabamos de coñecelo, é un deles. Estas fotos son del, por certo, cortesía da Fundación Pública Artesanía de Galicia e realizadas por Eduardo Armada. A novela picaresca española recolle tamén o oficio, o máis coñecido, o máxico, aí o temos, caldereiro del Lazarillo de Tormes. E aquí no país, pois son frecuentes as rúas e prazas dos cascos antigos de cidades e tamén de vilas, pois que lembran a presenza do gremio. Sen ir máis lonxe, nos quedamos con esta, a Rúa Caldeirería, aquí en Santiago, que pouca xente no mundo non a coñece. Que maravilla cando facemos memoria, non, e reivindicamos estes oficios, porque claro, todo o que hoxe, María, é de plástico e que hai non tanto, pois era de folla de lata, claro. E se facía cas mans, como traballa Fernando. E os oficios desaparecen, pero os obxetos non, porque nas casas aínda siguen habendo moitísimos cacharros deste tipo. Nós temos bidóns do gasoi, os embudos para botar o gasoi, temos os bidóns do leite, que hoxe plantas unhas flores, temos as bañeras e os caldeiros de zinc que usábamos para levar pienso as galiñas, as bañeras que usábamos para a carne, pero que hoxe foi sustituído por o plástico porque pesa menos, é máis barato e ao final, pois, pero bueno, sí, nada que Outra ver. cousa, por certo, que contaba aí Fernando, que me chamou a atención, claro, que dicía Manele que fomos os primeiros fontaneiros, porque antes as instalacións facíanse de plomo, claro. Eles O estaño manejábano perfectamente, os soldadores de estaño, se facían as instalacións, sobre todo os desagües, iban en plomo, que ainda hai moitas casas están de plomo, e estañaban eles. Este foi unha deriva porque a calderería, do que se refleja a calderería, eran todas estas persoas tamén. Hoxe un bon calderero, cuidado, ese oficio sigue de calderero en moitas empresas, sobre todo no naval, en ventilacións, en tal. Pero claro, esas pezas que facía ou que fai este home, que ainda intenta facer, que sí, vai acabar únicamente que se faga unha escola de artesanía que vai conservando estes oficios, se acaba. Porque facer a caldereta que estou vendo ali no pantallón, a caldereta esa, imagínate a cantidad de horas que bueno, leva. Bueno, so dicía, non? 9 horas para facer unha desas pezas. O sea, realmente para museos e para cousas desas, sí. Pero, ao final, é o que dicíamos, non? Que é a propia premura dos tempos tamén a que rematou con algúns destes oficios, non? Porque a velocidade que vamos hoxe en día, pois é impensable agardar pois tanto tempo para un obxeto que dispós que agora de plástico. Pero non é rentable, efectivamente, claro, non ter tanto tempo para facer un obxeto que logo se pode facer con plástico moito máis barato e moito máis rápido. Pero ollo, porque parece que está volvendo tamén ese anhelo, non, por comprar nestas ferias de artesanía. Sí, pero máis de postureo. Claro, máis de postureo. Claro. Pero bueno, é unha forma tamén de conservar. Sí, Ollo, sí. a xente, decir, por exemplo, o Rastro en Madrid, que para comprar produtos artesanais está ata arriba. Decir, eu, de verdade, que ás veces cando paso por aí nunca vin tanta xente na miña vida. É dicir, parece que está un pouco de moda tamén, aínda que sexa por postureo, efectivamente, pero un poquinho bastante, non? Pero aínda que sexa por eso, ter ese anhelo, non, de conservar o pasado, parece que está un pouco volvendo ao orden do día. A min é que vexo isto e non sei se a vos pasa, a min apéname moitísimo, porque teño a sensación de que estamos nunha sociedade de usar e tirar. Sí, totalmente. Totalmente. E compras algo de plástico e se se rompe ou se se ensucia demasiado non doe nada tirar con el porque non lle damos ningún valor porque realmente non ten o mismo valor que este tipo de obxetos. Pero tamén me gustaría poñer o foco en algo que non me parece menor e que nunha sociedade que pensa que nos cuidamos tanto como a nosa, que somos tan healthy e que intentamos comer tan ben, estamos totalmente rodeados de plásticos e iso implica que nos consumimos microplásticos e que todos esos recipientes que antes se utilizaban de latón e que agora utilizamos de plástico, ao final, estános perxudicando. E ademais que antes o remachábamos, o sea, o reparábamos, ti tiña un burato e o remachaban e seguías usando. Sí, efectivamente, ibas a unha tenda a arranxar a plancha. Sí, todo. E non se desprendía nada nocivo. Tamén é verdade que antes as cousas duraban máis que agora. Moito máis, é a sensación un pouco de os 2 anos, pois xa, a la que vai. Bueno, pois unha maravilla coñecer aí a Fernando, o traballo
traballo que fan, non, reivindicar esa época onde a ferramenta pois eran as mans de cada un para facer todo. 12:39 minutos